Ola, está en marcha o Premio de Poesía Fundación 2020 ata o 31 de maio. Animados, a poesía é máis necesaria que nunca, neste tempo difícil, extraño, tan especial que estamos a vivir. Todos, pero máis os maiores, os nosos maiores. Pensando neles, vou ler este poema, O avó. O avó empeñase en saír da habitación pola porta do armario. Dan ganas de rir. Un deses sorrisos como unha bolboreta coas arrotas. Case verme. Ás veces un grito amarelo fai tenro que semella máis cruel. Para el sempre é Nadal, luns, sempre. Se lle quitase o desvarío, quedaría a poesía núa, con frío. A loucura, que se abre e se pecha segundo a luz, como esas flores raras do xardín. Pensa que unha mirada triste nun espello é un lugar de mentira. Como se chovera, sempre acabase caendo a chuvia maina sobre o eco dese mar de espello. Esquece as néboas densas no alto, afastas. Pronto a volver o misterio da anduriña, ese seu voo tolo como eléctrico, co que debuxa na luz a vibración da ledicia.